Estamos hoxe con Francisco José Bernárdez Solla. Son presidente da Asociación Vellez Digna e secretario da Federación Rede de Asociacións. Contanos que está a acontecer aquí e a razón pola que facedes esta concentración. Ben, estamos rendindo un homenaxe aos falecidos nas residencias polo COVID. Estamos facendo unha reivindicación de cousas como que non sepamos a día de hoxe cantos foron oficialmente. Algúnas residencias conseguimos os datos a través dos propios residentes, digamos, pero noutras é imposible, a Xunta está tapando os datos. Demandamos, en primeiro lugar, xustiza, como ven, están berrando os compañeros aquí detrás. Xustiza porque non queremos que pasen de rositas por 300 mortos que se podían haber evitado. Decimos isto porque as residencias, se hubiesen tomado as medidas profiláticas e higiénicas de principio que se sabía que eran necesarias, non hubiera pasado isto. Pero para iso había que contratar máis personal. E como están xa sempre traballando por debaixo dos mínimos, das ratios mínimas, e por causa do COVID se lle puseron moitos de baixa, a política das empresas, pois como Domus Vi, é que as baixas non se cubren, pois aí tuvemos a metade da plantilla traballando en plena pandemia, non por zonas compartimentadas da residencia, non había uns traballadores para as zonas de positivos, outros para as de negativos, estamos os mesmos traballadores traballando por toda a residencia, e iso, esa falta de personal, provocou, sin dúda alguna, que se estendera moito o coronavirus. Por iso pedimos xustiza. Pedimos tamén dereitos para os ancianos, porque a día de hoxe non se están respetando nin os dereitos básicos, nin siquiera os dereitos humanos en moitas residencias. E pedimos dignidade, porque cando se deixan os servicios públicos en mans de fondos buitre que solo están vendo polo seu interese, cada ano recortan máis e máis en alimentación, en atención, en servicios, en personal, e se chegan os niveles de atención que é xenocida, como é o que está pasando agora nas residencias, que están na mesma que antes do coronavirus, prácticamente, en canto a personal. Mira, hai algunha iniciativa legal que vos parece tamén que o Parlamento de Galicia, o Partido Popular, bloqueara, boicoteara a creación dunha comisión de investigación? Bueno, iso é unha cobardía, pero bueno, non podemos esperar moito máis. Eles teñen moito que tapar e por iso non queren que se investigue, iso está así de claro. De todas formas, nos non pedíamos unha comisión de investigación para botar os trastos políticamente, iso tuvo ocasión o povo galego non o fixo, e tampouco para reclamar cuestións judiciais, iso temos o tema con varias querellas anos juzgados. Nos queríamos saber que o que se fixo mal, para corresilo e evitar que se fagan esas cousas mal, e tamén que o que se fixo ben, que moitas residencias non entrou o coronavirus, ou cando entrou non se propagou a la bestia. Houve casos aillados que superon conter moi ben. Entón, hai que ver tamén que foi o que se fixo ben. Mentre non se investigue iso, estaremos dando paus de cego, e aí temos unha segunda ola da pandemia. As residencias afectando máis que no resto da sociedade, como pasou a outra vez. Moitísimas grazas polo teu tempo. Vemos que continuades con este tributo aos vosos familiares, e nada, moita forza. Moitas gracias a vos.